A biblioteca dispón dunha ampla colección de recursos electrónicos de distinto tipo. Algún deles son de acceso aberto, pero a maioría son adquiridos por suscripción. Accédese a eles dende a web da biblioteca, no apartado Atopar información, recursos electrónicos. Aquí amósase a listaxe alfabética con todos os recursos, que podemos filtrar por a primeira letra do nome do recurso, por materia, por tipo, como bases de datos, estadísticas, coleccións de libros electrónicos, etc., ou ben buscar un título concreto, por exemplo, Web of Science. A carón do recurso hai unha serie de iconas. O candado pechado indica que é un recurso suscrito pola Universidade de Vigo e, polo tanto, de acceso restringido ás persoas que formen parte da comunidade universitaria. A interrogación leva a guía ou tutorial sobre o recurso. O significado de todas as iconas está explicado aquí. Debaixo de cada recurso hai unha breve descripción do seu contido e, en información adicional, atopamos máis información sobre o mesmo e outras guías ou tutoriais. Ter en conta, cando realizamos a consulta conectados á rede da universidade, o acceso, na maioría dos casos, é directo, non require ningunha identificación. Pero se accedemos aos recursos electrónicos suscritos pola biblioteca dende fora da universidade, teremos que identificarnos como membros da comunidade universitaria, usando algún destes sistemas segundo corresponda ao recurso. Neste apartado están as instruccións sobre como empregar cada un deles. Por último, lembrar que para buscar un título concreto dun libro ou revista electrónicos empregaremos o buscador Perseo ou buscador de revistas.